Informar, reflexionar e dialogar sobre o consumo de tabaco e os novos dispositivos foi a proposta que hoxe sacou á rúa a Asociación Española contra o Cancro en Pontevedra. Co gallo do Día Mundial sen Tabaco, que se conmemorou o 31 de maio, a entidade converteu a Praza da Peregrina nun espazo aberto. Lo que queremos es visibilizar y traer el debate a la calle sobre los riesgos del tabaco y el aumento del consumo de nuevos dispositivos entre los jóvenes. López fixo fincapé na importancia da prevención. O 34% dos cancros son atribuibles a factores de risco modificables, co tabaco como principal responsable. Non en van, case a metade de cancros que se poden previr están relacionados co seu consumo. Preocupan especialmente as novas formas de consumo, cos novos dispositivos apuntando directamente á mocidade. Y en los últimos años ha ido creciendo mucho el aumento del consumo de vapor en la gente más joven, un poco por la percepción que tienen de que es algo inocuo y que no conlleva peligros, cuando las evidencias científicas nos están diciendo que sí que tiene riesgos. Segundo esta experta, o 80% dos casos de tabaquismo comezan antes dos 18 anos, cos 14 como idade media de inicio. A isto hai que sumar a normalización cada vez maior dos cigarros electrónicos entre os adolescentes, algo ao que contribúen as fortes campañas de marketing. Que el tabaco, la población está un poquito más concienciada acerca de sus peligros y la industria tabacalera lo que ha hecho ha sido destinarse a los más jóvenes con una campaña de marketing muy grande, donde se ha colado en los espacios donde están los jóvenes, festivales, conciertos y luego en las redes sociales. Ha hecho una campaña muy importante a redes sociales con la ayuda de algunos influencers, un poco para trasladar a ellos ese mensaje de que el vapor es algo inocuo. Para contrarrestar estas mensaxes, dende a Asociación Española contra o Cancro están a realizar campañas destinadas a concienciar a xente, sinalando os perigos do tabaco convencional, pero poñendo o foco tamén nos novos dispositivos. Hacemos, por ejemplo, esa relación entre el tabaco y una relación tóxica. Hacemos también espacios sin humo, que son espacios que se hacen en acuerdo con administraciones o entidades, un poco para poner señales donde que esos espacios sean libres sin humo. Vale, no es verdad que no tienen sanción administrativa, pero siempre disuade, y las charlas en institutos. Vale, pues es un poquito también para dar la información veraz a los jóvenes sobre los peligros reales del tabaco y más concretamente los nuevos dispositivos. Este acto a pé de rúa tivo varios escenarios. Dunha banda, en colaboración con Radio Pontevedra, a asociación reuniu na Praza da Peregrina a profesionais, unha exfumadora, profesorado e xente nova para reflexionar sobre os riscos do tabaco e os retos de prevención. Ademais, instalou unha mesa informativa na que a cidadanía puido realizarse unha coximetría, unha proba para medir a contía de monóxido de carbono no aire expirado, para avaliar o nivel de exposición ao fume do tabaco.